Viejo, y lleva delante de una pantalla desde 1982. Eh, Iñaki Kenera Pu nos va a hablar de las Single Serving Sites. Vale, gracias. Bueno, comienzo tiempo entonces eh, a Single Serving Sites. Bueno, explicas ya directamente en la primera diapo porque luego os quiero contar una historia. Single Serving Sites son sitios web que teñen un dominio propio. que sirven para unha única cousa e nada máis. Esos son as single serving O que pasa é que naceron dunha maneira bastante curiosa e por eso vos quero contar unha historia. Quén é este señor? Sabedes que é este señor? Este señor chamase Eibigoda e, e coñecémolo porque é Salvatore Tessio na película de O Padriño é un actor non secundario, é terciario, vale, tivo un papel en El Padrino, que, bueno, é famoso e tal por iso, pero, bueno, tamén ten un papelinho en Mira que en Fala, que facía de pai de John Travolta, e tamén ten un papel moi simpático na película Joe contra o, o Volcán, pois que te facía así de señor pintado. Teño unha pregunta sobre Ei Bigoda para todos vos. Ei Bigoda, está vivo ou está morto? Que levanten a man, que diga que está vivo. Que levante a man, que diga que está morto, Bueno, máis ou menos. A causa vai, vai quedar así, máis ou menos. A ver, teño aquí un controlador visual de mans levantadas e isto é o que saliu. Eh, acertaxe desos que dixetxe que está morto. E da morreu. Vale, single serving side. Vamos a entrar o gallo. Eh, Temos que remontar o principio casi da internet. Esta gráfica saqueina de internetlivestats.com e site, eh, site fi, bueno, logo vos escribo estas cousas, pero ali conseguín estes datos que son moi interesantes. Non entendo todavía que explica que el pico e a caída que houve en sitios web de internet, pero fixade, vos estamos viaxando no tempo para atrás e estamos chegando ao ano 1994. Un ano curioso, había en todo internet 2.738 sitios web nada máis. O ano anterior, 130. Ese ano, 1994, naceu a primeira single serving site. Un tío creou un dominio que se chamaba purple.com e consistía exactamente en páxina de color púrpura. Non tiña máis nada, era isto. Para que a creou? Pois para solventar unha necesidade. Internet iba como o Q en 1994, funcionaba fatal. Así que inventou un sitio web simple que se cargaba e que funcionaba a internet. Ese da berro era que non. E este señor, Jeff Abrahamson, e, bueno, Porpel, pues, pois, consistía nisto. O código, o código da página é delicioso porque está escrito en HTML previo a 2.0, e ainda non se aceptara o HTML 2.0, Entón, pois, é unha un, cousa deliciosa. O sitio web seguiu funcionando, Este é a referencia de púrpura, según funcionando tal cual durante mogollón de anos, ata que, pois no 2006, alguén lle tocou as narices e lle dixo «Ei, que púrpura non é exactamente esa?» Pois bueno, vale, pois cambiámola. Entón, a partir dese de momento, a cor púrpura foi esta. Esta foi a página ata o ano 2017, en que a empresa de colchóns Purple.com dixo «Oye, pagamosche mil dólares polo dominio». E dixo o tío «Vale». E a partir de ahora, pois vive feliz. Ben, queremos contar a historia destes 14 anos que desde que naceu a primeira Single Serving Site ata o ano 2008 en que alguén dixo Eh, vexe un patrón <laughs> hai algo aquí Derno se conte de que existían a Single Serving Site en 2008, cando xa levaba moito tempo funcionando Vamos con esos 14 anos En 2015 naceu www.com.com que non é nada, é un sitio web que simplemente che di Chegaches ao final de internet Suficiente internet por hoi Temos Steamroller no ano 1996 Que é a primeira cousa un poquinho multimedia de internet Simplemente era isto Unha pisonadora É así todo o rato Tired.com Un tío dixo Vou facer unha página que diga simplemente isto Estás cansado? Contame por qué Se clicas no as Abre o correo electrónico e escribes ao autor E lle contas por qué Carallo, estás cansado. O tío recibiu tal cantidad de correos que creo que está pensando en escribir un libro. Perdu.com é o primeiro que detectei que está feito nun idioma que non é inglés. Un tío en francés dixo, pois, pues, estás perdido por internet, que non cunda o pánico. Non cunda o pánico, xe o día do orgullo friki, por certo, día da toalla. Eh, que non cunda o pánico, estás aquí. Sambo.com é unha das máis populares que houve neste tempo. Eh ríase un pouco de da moda que había por aqueles tempos de que todas as páxinas estaban feitas en flash. Eh, entón pois é, imitaba esas introduccións eternas que teña a internet daquela que todas as páxinas tiñan un tempo de flash explicando de que iban as cousas. Estaba así horas e horas. É difícil recuperar esta páxina porque estaba feita en Eh, por tanto, hoxe non é fácil eh, chegar a este tipo de páxinas. Eh, pero bueno, conseguín recuperala a pesar de todo. Para Idolia, pois representaba eh esta cara que se ve en Marte, que é unha, bueno, unha cara, é unha pedra que ten unhas sombras curiosas e a xente pensaba que era unha cara. Sabedes que os temas son do máis friki, 2001, gardo porque é unha sorpresa para o final. What is my que simplemente que che mostra a IP que te se está inventada, non é miña eh, a idea pois era simple, ver a IP que tes, e xa está, xa acababas. ¡Caan! pois era isto. ¡No! ¡No! Non había memes, había single serving sites, era un tempo moi interesante. Nunca será o mesmo, era este sitio en que xa un poquinho de multimedia xogando co JavaScript e todo eso, tipo usabas co ratón e entón pois, circulabas por unha suposta carretera. Million, mil, eh, a página, o sitio web dos millón de dólares é esta cousa tan curiosa. Un tío se propuxo dividir o sitio web en un millón de píxeles e vendeu cada píxel por un dólar. Comprabas un pack de píxeles, e che daba para montar un gráfico o facías, e o pasarlo o rato por encima, clicabas e ibas a un sitio. O tío conseguiu un millón de dólares en cinco meses o sitio web segue funcionando, está aí. O que pasa é que a imensa maioría dos sitios web clicas e vas a ningún lado, porque non, o sea, son sitios mortos. Eh, ah, sí, de Ship Market. Eh, é unha historia complexa. É un tío que, bueno... Outra página en flash que non se ve. O tío ten unha página, unha charlatez que explica de que carallo é a página, porque hoxe é irreproducible por culpa do maldito flash. Pero, bueno, esencialmente pediulle a 10.000 persoas que le un, un, un cordeiro, mirando para a esquerda. E todos os dibuixos de cordeiros os puse na página. E seguimos. Definitely, unha persoa estaba hasta o gorro de que a xente non escribira correctamente a palabra, e fixo unha Single serving site eh, pasivo agresiva eh, explicando que a xente escriba dunha puñetera vez ben a palabra. Chegamos ao, fa ao final ao famoso 2008 Jason Cott no seu blog foi o que se deu por de, conta a primeira vez dixe últimamente he notado un patrón que hai en internet, vou chamar single serving site son sitios web que non sirven absolutamente para nada, pero fan unha única cosa e eh, teñen dominio propio. E puxo unha lista, é eh, o primeiro, primeiro inventario que hubo de alguén que lle deu un nome a isto. E eh, por fin estaban De alguna maneira inventariadas as primeiras single serving sites, logo houve máis xente que se puso a facer inventario, era o cuesto, que se me dou por seguir esa, esa tradición. Barack Obama e a túa nova bicicleta. Xa non estamos, estamos nese período de anos, estamos en single serving sites que poden ser antigas ou mesmo de hai pouco un home estaba cabreadísimo de que a súa muller estaba namorada de Barack Obama, entón fixolle un sitio web que Barack Obama facía de todo. Barack Obama foi che buscar o aeroporto. Barack Obama veu en monopatín eh, hasta a playa na máis pa verte. Barack Obama mandoulle un correo do pai e díxolle que estaba orgulloso de ti. Barack Obama sorrí cando a cada vez que mencionan o teu nome. E, eh, meteu o tweet. tweet eh, curiosamente, este sitio web estaba, naceu un ano despois de Twitter e xa por fin xa había o botón de Twitter as cousas ás veces roxo, ás veces azul. Pois que vos vou contar, según recargas a páxina, pois ás veces roxo, ás veces azul. Non se matou moito coas cores, a verdad? Defian Dog, esta é unha das miñas favoritas. Alguén dixo, eu vou facer unha página ao meu can que non me fai puto caso. Entón fixo este sitio web que se chama Defian Dog, can desafiante, cun botón enorme que pon sit, que non, que non lle fai caso dase todas as veces que queiras que o can non se senta. É curioso porque se miras o código fonte da páxina, eu analizo o teu código fonte de todas as páxinas, fixo-me gracia, moitísima gracia, na, na, na tío, que non, val, non paga pena ningún dominio que estou pagando por ele. E, e finalmente, efectivamente, día non existe. Eu, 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 eu fago arqueoloxía digital e teño todos estes sitios e máis arquivados no meu ordenador. E aparte, bueno, tiro de, de, de arch, archive.org e tal, de sitios onde recuperar estes sitios web mortos. Este, pois, é un sitio web homenaxe a todos os fans de Futurama. O no sapo. Toda gloria ao himno sapo vamos a facer que esta puta página se xa amarela. Ben, este sitio web consistía en que cada vez que recibía unha visita se pintaba un píxel de color amarelo. Paulatinamente, foi se enchendo ata ser toda amarela. O xogo do Buscaminas eh, de un cuadriño na máis. Bueno, pois un pequeno reto. Alguén montou isto a ver quen era capaz de resolvelo. O que pasa é que sempre fallas, que non, non funciona moi ben, porque lamentablemente sempre te mata e tal, pero bueno, para xogalo, para, para intentalo. Este encántame porque é un, desa, un un desfogue estupendo. Ti moves o rato e a moverlo o rato lle pegas cunha especie de anguila na cara a un chorbo que se ofreceu <laughs> para este tipo de servicio público. Eh, as páxinas de desfoque teño unha sección especial dedicada a eh? elas, hai de pulsar un botón e explota todo, hai de todo. Pero este tipo de páxinas de desfoque a mí me encanta, me esteño sempre nunha pestaña, porque hai momentos moi tensos de Dios que, que faz é dicir, de mira, teño de que dar, un, teño de unha destas a alguén. Non dibuxes un pene, reto. Gustou o meu rollo porque ti intentas dibuxar un pene... Eh, Eh, This is your last warning. Vale, por Dios. Dou conta de que tiña pinta de pene. Entón, borracho o dibuixo, e ti, bueno, inténtalo de novo un poquinho máis tarde, e eh, conseguí máis ou menos enganar o sistema, usando algo que parecía, pero, boñe bueno, unha boca, ¡ay, ay! E aí xa conseguimos que máis ou menos se vale, non? No one will recognize you. Ok. Ben, acordademos de Alex Tío. Este tío gañou un millón de dólares en cinco meses simplemente con esta página de tal. Que fixo cos cartos? Pois montou un sitio que se chama Non fagas nada por dous minutos. Literalmente, ten un contador. Escoitas un ruido de tranquilo mar. Pero se moves o rato. Eh, outra vez. É Lost unha repetición, Lost pola serie de Lost. Este é unha single service que estuvo funcionando cando emitían a serie de Lost. Cando cargas esta página, dixe no, cando é un episodio novo. Non é unha repetición. Oxe, temos episodio novo de Lost. Cando xa non era día de emitir episodio novo, dicía sí, o que vexas oxe vai ser repetido porque xa o original xa foi posto. E cando rematou a serie Lost, oxe, xe vexe co Forever. Quedou así. O colisionador de hadrones xa destruiu o mundo? Non, todavía non. <laughs> o meu sitio web necesita HTTPS? Si. Sí. Eh, Ademais, explícache de por que razón de baixo. Necesit, eh, necesitan todos os sitios web ter exactamente o mesmo aspecto en todos os navegadores? Non. ¿Debería usar tablas para facer diagramación nos sitios web? Non, por dios, os fuxide das tablas. Canta xenta hai no espacio agora mesmo? Dez. Oxe é martes? Non. É aí pres fulls, ou un de, mai, de abril? Non. É navidad? Non. É bon momento para tomar unha siesta? Cualquier momento, vou para tomar unha siesta, meu. Son asombroso. Por suposto, recargas, bueno, un mogollón ti, estas son para subir o ego de cada quen. Xa sabes. Está oscuro aí fora? Curiosa pregunta. Pois, agora mesmo di non, pero se o probas de noite, ponche que sí. De feito, bueno, parece moi interesantísimo, o outro día fun saca a cadela e fun comprobalo empíricamente. Funciona. Puedo tomar gazpacho. Invítavos a que vayades un momentiño ao no vosso móvil, a este sitio web. Por favor, carregades móviles seguimos a puedo tomar gazpacho.com. Está dicindo. Alguén xa ten? Que lle pon? Que si. Vedes que si, sí, non? Vale, este É un sitio web curioso? Dixe que sí, efectivamente, este é un sitio web curioso, é meu, este é meu. <laughs> Pero é o único sitio web de single serving site no mundo que ten botón, eu doño un botón, e a partir de agora, porque a mí me dá a gana, proíbo tomar gazpacho. Se recargades a página, xa non podedes. Hoy no, <laughs> Hoy no. mañana se cadra así. Non preguntes por preguntar. Esta é unha página destas tamén pasivo-agresiva que che di, non, non faga esa pregunta de hai algún experto en Java na sala eh, que che digan que sí ou que non para logo preguntar o problema. Non, pregunta o problema, porque se faz a pregunta así estás obrigando a quen che dixo que sí a comerse o marrón da túa pregunta. Entón, evita preguntar por preguntar. Hai un tipo parecido en nongelo.net que é unha cousa curiosa porque este só so traballaron tanto que discrimina por idioma. Entón, a página está en castelán eh, ben sendo o mesmo. Non comeces un chat dicindo hola ou que hai, senón explico o problema para que a xente non mande perdendo o tempo. Os chats de empresa teñen serios problemas con isto e esta é a típica single serving site pasivo-agresiva que se lle manda de resposta alguén cando mete a pata. Ti no lleva tilde, por el amor de Dios. Ti no lleva tilde. Alguén tamén cabreadísimo. Este é un profesor de, de lingua de Sevilla, un señor moi majo. Pois pues este señor montou esta single service ad que leva moitísimo tempo funcionando, pero todavía non conseguiu erradicar este problema. Fast Good cheap. encantoume este detalle, cando xa non tiñamos só .com, .net, etc., temos un montón de cousas, determinacións, pois eh, aquí podes meter tres palabras utilizando que a última eh, forme parte do asunto. Vos todos lembramos o tema de que non podes ter as tres cousas, rápido, eh, bo, eh, eh, barato, non? Entón, hai mil maneiras de explicálo. este tío montou unha página simplemente que de maneira interactiva calquera pode comprender que as tres non vas ter. Entón, te xogo que queiras que non vai ser. Crime of the day.de este o que fai é propoñerte eh, lemas, slogans, así o rápido, que poden ser interesante para os creativos, pois para ir sacando ideas, etc. Estou sacando a puntiña do iceberg de todo o que teño, eh, pero teño poucos minutos. Mándale unha mensaxe, eh, sen, eh manda unha mensaxe to, este sitio, pois, eh, con esta estética. Que tempo teño? Levo 15. Quedan 15. Ah, que ben. E cual hai preguntas? Bueno, entón, o que tens que facer é poñerlle, pois, a quen lle queres mandar unha mensaxe, e puxen eso, WC Vigo, a esa URL que che dá, cando a cargas un navegador, pois, manda a mensaxe, de, a mensaxe lexida, que en ese caso é unha mensaxe de forza, de power, non sei que, algo puxen aí, eh, respect, vale, era respect. Moi ben, ClearLeft, este é un caso curioso, é un sitio web, unha empresa, clearleft.com, eh, non sei, fan cousas de diseño de webs ou marketing, non sei, non importa o que fan. O que pasa é que quixeron facer unha single serving site e en lugar de apostar por comprar un dominio, para eso, o que fixeron é uso dun subdominio. Este é moi interesante porque estás vencellando unha single serving site que se pode facer popular, estar vencellando a túa marca. Entón, pois, xa que vos charlas de marketing hoxe, pois esta pode ser tamén relevante. Entón, pois, é un contador de tempo, simplemente. O que pasa é que ven sellado unha marca. E se clicas abaixo, pois, vas a unha, a unha landing que teñen internamente para que saibas dos seus produtos. É dicir, un, un uso in, in, eh, intelixente dunha single service hai para tamén levar eh, tráfico ao sitio web de que en oficio. Eh, did I visit this website? Eh, xa visitei este sitio web pois se entras a primeira vez dis non, pero se lle di recargar, dixe yes. Aquí pasa unha cousa moi interesante. Os técnicos todos que estades aquí, como pode un sitio web saber que xa visitei ese sitio web? Calquera que levante a man e o diga. Cookies, cookies exactamente. Bueno, pois pues, temos un problemiña co tema das cookies. A legislación puxose así tan seria con este asunto que hoxe en día todos os sitios web teñen que andar chavisando das cookies que usan. E non entendedes que perde a gracia absolutamente que unha single serving site teñe un aviso de cookies previo. E Nadal, aceita cookies. Non me joder, que quero ver o no, en grande, que é o chiste que ten este sitio. Entón, as cookies matan a single serving sites a non ser que non lle metas cookies. Para que precisas cookies? Todos os sitios web que vos mostrei até agora, eh, algúns dos que siguen, dos que siguen vivos, eh, porque hai algúns que morreron, pero dos que siguen vivos, algúns mantéñense como estaban originalmente feitos, sen cookies. É un chiste, tío. Preguntas unha cousa arriba no dominio, dixe que sí, dixe que non, dixe que queiras. Pero non hai cookies, eu non quero saber da túa vida. A mí me un millor para, para o single serving site. Se empezas a meterlle extras, como a, a, a había unha que ponía eh, calé a miña IP, E non sei se vos fixaste, era eh, what is my IP, eh, creo que era .net. Pois porque o com e o org, os outros, famosos, os dominios de alto nivel, están cheos de pop-ups, de extras, de compra o meu rollo, sabes? Eu quería unha que me dixera cal é a miña IP, non pido máis. E para iso, Esas son, na miña opinión, as auténticas e as boas single serving sites. Se alguna vez faz unha single serving site, se te apetece chamar a atención sobre algo que sabes, 10, estupendo. Eh, pois trata de facela sin xela, sen cookies, eh, se queres firma de baixo, pon unha ligazón cara a túa página para que a xente te visite e saiba quen está detrás dese de engendro, pero non, mellor non uses cookies. Eh, ide a papertoilet.com, por favor, nos vosos, nos vosos terminais portátiles. papertoilet.com, E, eh, bueno, o que vedes me imagino, que di o nome, non? Vedes un rol de papel higiénico, se lle dades así co dedo para baixo, gastades o papel higiénico, seguide, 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 hasta que se acabe o papel higiénico, cando acabe o papel, avisades, ides levantando máis de que xa chegou o final, de que xa acabei, alguén chegou o final? Da gusto verbos, a verdad que daba... <laughs> parece, parece un fast Tinder. <laughs> chegou o final, Vale, moi ben. E intentades recargar a página? Verdad que non? Non avisou de cookies, pero obviamente está tirando de cookies. Pero a única maneira que tedes de poder volver outra vez ao rollo de papel enteiro e, vol e volver a xogar é abrindo outra sesión do navegador, pero eh, destas anónimas. De incógnito. Eso, de incógnito. Se abrides outra pestaña de incógnito, aí vol volvedes a xogar co papel higiénico. Bueno. Ano 2001, reembala desa de sorpresa. Tiña unha web que estaba agarrando este ano 2001 e a sorpresa ven sendo esta. Ei, bigoda, tíos, acordadevos deste home. Ei, bigoda, tiña un pequeno problema. Nos anos 80, Eh, correuse por todo Hollywood o, mit, o, o rumor de que morrera. Claro, tío deixaron de chamar para traballos, a xente deulle de credibilidade. A revista, creo que foi Vanity, confundiuse de, de, de bello, e dixo que hey, bigoda morreu. Entón a xente pois, pues, dixo, bueno, pues, morreu, morreu. <laughs> e o tío estaba vivo, vivo e o tío estaba bastante cabreado por, porque non se recoñecía que o tío estaba vivo, estaba perdendo o traballo. Así que eh, foi o programa de de David Letterman, no ano creo que foi 86, me parece, non estamos en internet todavía, esta é outra cousa, elevaron aí bigoda o programa para demostrar que o tío estaba vivo e dixo, Letterman, dixo, bueno, estamos na era de internet, de, na era tecnolóxica, pode haber efectos especiais, quero asegurarme de que de verdad a bigoda está vivo, así que imos a facer a proba do espello. Con espello, achegaron yo a cara e botou o alento para confirmar que, señoras e señores, Eibigoda está vivo. Eh, esto é un dos dez millóns de memes, mitos que houve eh, no mundo antes de, antes de internet, pero claro, chegou un momento de internet e alguén fixo e está vivo ou está morto, non? Que fixo unha single serving site, por que non? Entón, todas as veces que cargabas o sitio web, Ei Bigoda, decía che, o estatus que tiña Ei Bigoda. Ei está vivo. Incluso tiñas un recarga a página para actualizar. Dabas F5 e estabas totalmente informado ao momento de se si Ei Bigoda estaba vivo ou estaba morto. Eh, había, por certo, había dous dominios. No ano 2001 lanzouse eibigoda.com e no ano 2008, creo que foi, lanzouse iseibigodad. Os dous levaban o mesmo sitio, por eso a historia naceu no ano 2001, pero este sitio ten historia desde o ano 2008. Bueno, eh, isto era así como funcionaba a cousa, pero creo que en Wayback Machine, pois pues vos digo que este empezaba en 2008, pero o sitio original empezaba en 2001. Creo que notades cando foi que morreu eibigoda, verdade? en xaneiro de 2016. Efectivamente, aí bigoda is dead. <coughs> Perdón, quedou actualizado o sitio web. E ademais, encantame porque manteñen o texto de recarga a página para actualizacións. Isto entón, estaba xe por se si acaso, non va a ser que non morrera, vai ser que resucitara. Non é coña, hai un, hai un sitio, un outro que non incluín no, no, no show, que, que titulase Margaret Thatcher segue morta. E recargas para que che diga que sí, tranquilo, segue morta Margaret Thatcher. Bueno, pois, eh, aquí celebraron o funeral de Ivy Goda, bueno, pues puxeron un cadro del. É curioso porque eh, foi un humorista, un amigo del, o que fixo bueno, o discurso que se fai nos funerais, eh, Gilbert Gidford, Gidford, yendo algo así, e nada, foi todo de coña. Bueno, este é, o número, é a vez número 20 que enterramos aí bigoda, non sei que... era tan bello que tiña na casa unha Biblia asinada polo autor. Bueno, deixe un montón de chistes, a verdad que... Eh, debo ser a única persoa que se escoitou o funeral de bigoda. Bueno, pois, esta é a filla, eh, Carol, que está tamén moi contenta, pero dentro, dunha, dentro dun mes non vai estar tan contenta. Ebi Goda morreu o 26 de xaneiro do ano 2000, 20, 2016. E xaneiro, en febreiro, perfecto, en febreiro, é cando se celebran os Oscars. E creo que sabedes que os Oscars teñen unha sección que chaman In Memoriam. Un momento de recollimento. Si, sí, este é o dos Fighters. É un momento en que, pois, vou pasar rápido esta parte. Entón, empezan a aparecer todos os actores e atrices e tal que morreron. Bueno, todo o personal de, do cine que morreu durante o tempo que hai entre unha edición e outra dos Oscars. Entón, venimos chegar un momento de bigoda, atención. Chega un momento de bigoda. Non houbo momento de bigoda. A filla colleu un cabreo tremendo. Olvidáronse dele. Vamos a ver, un home que morreu non sei cantas veces que foi tema de discusión se estaba vivo ou estaba morto. Cando chega a noite dos Óscar, fan un recordatorio para toda a xente que morreu, olvídanse de Ibi Goda, vai por dios. Queda esta página como recordatorio a todo mundo que Ibi Goda morreu. O tío xa cambiou, agora é actualmente así, un pouco máis disqueta, porque supoño que a filla tamén se cabreou un pouco, tío, quita xe dos ollos. E nada, pois esta é a página de recordar a Ibi Goda. Vale, estamos nun evento Wordpress, e non falei nada de Wordpress. Gracias, Carlos. Pois... Vale, que se me ocurriu? Pois le, le, estive moito tempo pensando que vencello podo encontrar entre Wordpress e a Single Serving Site. Sitios tremendamente sinxelos e un xestor de contidos que pesa 70 megas e ten 3.000 e pico arquivos. Como fago compatibles unha cousa coa outra? Pois fixeno empíricamente. creí este dominio. Merece a pena Wordpress para unha Single Serving Site? E no hosting instalei un Wordpress para dicir non. E a single serving side más, más cara que hay, porque no te mucho sentido. Es nada, más nada, quedó a cosas. Tres preguntas. Muchas gracias, Iñaki, muy divertida tu charla gracias. y muy original, sobre todo. No sé si alguien tiene alguna pregunta para hacerle a Iñaki. Cuéntanos cómo has embebido todos los vídeos ah. y todas estas historias. Ahí. Sí, sí. Eh, vamos, a ver. utilizo reveal.js. Se dice reveal, reveal de revelar en inglés, reveal. .js, o, o sea, non ponía desrevear js, que js non é un de internet. Ides a revearjs.com, creo que se chama. Entón, ofrécense un tinglado que é chulísimo. Tés un índex, html, pos, todas as imaxes e vídeos que queres que aparecen nunha presentación, Elas las vai lendo e as vai poñendo. Entón, podes alternar tanto vídeos como fotos dunha maneira tremendamente cómoda, eh, con, esta, con esta dinámica que vos amosei. Eh, o sea, realmente é práctico para combinar ambas cousas. Eh, unha gozada. Recomendo. Mais? Mais? Ah, sí, conta. Hola, quedei con duda. Desa que puseches de si había que... De que, que todas as webs eh, teñen que ester, te, ser, ser optimizadas ah, para sí para que teñen que ver exactamente en todos os navegadores igual. Entendo que xa distinta según o navegador do. Donde... Oxe sigue dicindo o mesmo, pero entendo por onde vas. Eu son oxe, oxe, coa tecnoloxía que temos oxe, si, sí, efectivamente podemos meter un reset CSS e todo, todo. No, os... no, pero a miña pregunta é que esa páxina en concreto, se sí. si entras dende distintos navegadores é distinta. Ah, Ostras, nunca vivín a situación desas maneira. A ver, a, a que é un grafe, que fora igual. A verda que <laughs> sí. si, sí, si. Sí. Pues, tía, vos pues, vou no facer, a verda que non se me ocurriu escudriñala con ese, vale, gracias, pois pues, pues, estaba ben visto. Así a todo, oxe, si, sí, os sitios web deberían verse igual en da igual en que navegador, pero estamos falando duns anos en que era realmente complicado, botabas toda toda a túa vida facendo o sitio que funcionase en Firefox e logo que funcionase nos demais. Bueno, xa está. Creo. No sé, es que nunca no quiero quitarle tiempo. <laughs> no, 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 no. ¿Alguna otra pregunta? No, pues. Bueno. Muchas gracias, Niaki. Nada, vos. Gracias. Sí,